porquiños, estes que vedes aquí son os meus favoritos. Agora toca vos presentarvos un por unha chegade de aquí o nome de Chico. Eu chámome Arturo Tranquilón. O que máis me gusta é descansar tranquilamente sentado nun sillón. Eu chámome Baltasar. O que máis me gusta é comer cear. Pois eu chámome Enrique Galante. É un porco corrante. Aquel día a Brasil estaba feita na cosa, ademais de dormir un barco. Como xa tiña as tarefas feitas, decidiu dormir un niño. E así o fixo. Acomodouse nun saco e ao momento roncaba como unha vaca. Os porquiños cabelos decidiron escapar, saír da granxa e irse a explorar. Mira que granxeira! Quedouse dormir! Pois tiña unha idea. Por que non nos imos explorar? Sí, imos explorar! E así o fixeron. Aproveitaron que a granxeira quedou dormida coa porta aberta. Saíron da granxa sen facer ruido. Co vosso permiso, sen ele, nos iremos con vos a que veades en tempo. Ali comeremos e descansaremos. Vale, queisitas, non destes lindos pasos, e xa está descansar. E así o fixeron, chegaron a vos cando toparon alimentos e sentaron nela a descansar un momento. Pero o que eles non sabían era que os seus planos non sairían. Ao momento un lobo cocheiroso comezou a dar ouvidos. Porque te vou a comer, a nano. Non me comerás, porque me vou a casiña do meu irmán. Esta casa é máis forte, non a poderás tirar. Lava recalente. Unha casiña de cama. Tirarei a túa patada. Pois é verdade, tirar esta casa me a costar unha barbaridade. Pedirei axuda aos meus amigos os gardas forestais. Gardas forestais, gardas forestais! Oi, Estás aquí. que me morro de fame. Estes porquinhos non se deixan comer. E meteronse nesta casa e eu púxeme de mal humor. É iso verdade. É que hai de vos. Non dicimos que nos librei do lobo malo que nos quere comer. Un momento, o lobo pertence a unha especie protegida. É a miña obrigación axudarle. Entón, non nos axudar? Ni moito menos. Se estes saído da casa que os vou por unha multa.
fixeron? As moscas foron a avisar a traxeira que viu correndo sobre os nosos porquiños daquel inferno. Imos ver! Que eran os porquillos que eles comer? Non sei, eu non era. Son bo elemento. E ao supermercado a comprar leitugas moi contento. E vos, gatas, a queredes ofender? Os porquiños, claro, nós tamén estamos contentos. Pois está todo claro, é todo mundo contento. Eu levo os meus porquiños e aquí.